aquí por vernos, gran niña de Apolo pague. Sévides aquí por vernos, gran niña de Apolo pague. Sévides por otra cosa, y pasta de los zapatos en madre. Buscando huevo para trigo, como te hay mucha tar, ven a ti que me he portado, ya me podéis enamorar. Vamos a continuar agora con un dos platos fuertes da noite. Vou cantar eu. Gracias. Un pergamino traía esta historia, que realmente é unha historia, é unha lenda que narra unhas aventuras un tanto inverosímiles de un gaiteiro galego. E un tema que nos descoñecemos, como digo, a orixe, pero que nos transmitimos as novas xeracións, como que somos transmisores de unha cultura secular que hai que manter cara ao futuro, e eso é o que facemos. Este tema, como digo, unha historia, son as aventuras de un gaiteiro un tanto inverosímiles, o que pasa que xa sabedes que en Galicia pasa o que no resto do mundo se consideran contos, lendas, mitos. Aquí pasa de verdad. Por exemplo, os petroleiros tropezan dúas veces ca mesma pedra. Ou outra moi boa que decía José Luis Cuerda, fantástica, que decía que facer cine de ficción en Galicia era moi fácil, só había que sair ca cámara á rúa e rodar o que pasara. Ben, pois unha desas historias é esta, e como antiga que é a historia, ten un título daquela época, xa sabedes, como da Celestina, e en este caso a historia é Cantiga de Aurelio, gaiteiro desertor que perdeu a súa honra por mor dun mal licor. Que pasa? Que no, na sociedade da nanotecnoloxía na que vivimos agora, en que todo cada vez é máis pequeno, claro, esos temas non funcionaban. Nos 40 se nos dixeron que non nos pinchaban con ese título, vamos, ni de coña. Entón, tuvemos que buscarse un nome máis comercial, además famos apartos pequeniños, e claro, acabo o tema e ainda está pasando o título, eso non pode ser. Entón, tuvemos que buscarse un nome corto, un comercial, así con gancho, sabedes, estos que... Tal. Entón, lle chamamos A Marcha dos Cheiñes. Pois, como digo, nos vamos a utilizar tecnoloxía punteira para transmitir todo o mensaxe da letra, por se hai xente un pouco estranxeira que a mellor non poda entender a letra, nos vamos a axudalos con estes métodos, de acordo? Vamos a la Marcha dos Cheiñes. Contan os vellos, que de nenos contaban os vellos, longas historias dun jaiteiro chamado Aurelio. Home ben feito, sempre ergueito, pelo en peito eito, a súa monteira relocía que daba medo. E non podía ver Roma xerruada ou feirón se non sopraba el na súa jaita en si bemol. Enchejando lujar xa se lle sentía tocar na corredoira por entre o piñeiral. Vaya fachenda, a do Aurelio era o rei da festa, xotas mazurcas, paso dobles e máis muiñeiras, modos e mozas a choutar en rolda ou en parella, xolda fartara te pediren a coubo as pernas. Entón pousaba o fol con toda xente ao seu redor e puñase a cantar contos de ciúmes e paixos, e cando todos xa adoecían co final, collía a jaita e volvía a tocar. Thank you.
Mas como a todo, neste mundo Aurelio tiña un prezo. Era preciso. Mas como a todo, neste mundo Aurelio tiña un prezo. Era preciso lle cumplir un requerimento. Tiña por lei manter mollada a gorxa e a palleta. Unha botella da mellor caña da que houbera. Olla vo contra luz pra comezar o ritual. Abaneaba ben pra ver como era o repousar. Tiraba do tapón, botaba un grolo pra probar. E a jaita daba a súa sentencia final. Xa vos aviso eu. Contando a Aurelio que a súa sona chegou tan arriba que o reclamaron pra que fora a tocar a vila. Dende aquel día os que o viron contan que mudara dende as tirolas a monteira e mesmo de jaita. Marmuran por aí, ainda que hai moito fanfarrón que o viron desfilar con saia corta por calzón. Moitos non queren creer ate que non no poidan ver. Sei que no canto dun roncón leva seis. Nas corredoiras, nas aldeas, rúas e tabernas, ninguén xa topa algo conciso a tanta desfeita. E que non rexe e a idade ou aire da cidade foi un mal de ollo e cousa da popularidade. A única versión da que ninguén discute xa conta que certa vez Aurelio foi tocar a un paz. E cando reclamou a súa botella de rigor, puxéronlle a probar un cen jaiteiros e un long john. Ok. Así que escoita ti, se es jaiteiro do país, toma coidado que na vila hai moito lampantín. Non debes esquecer que a boa esencia dun licor está no seu sabor, non na etiqueta toda cor. Pedro Lamas.